Bos días, rapaces e rapazas. Se estades un pouco empezando e non sabedes moi ben como hai que mezclar as cousas, vos vou a dar uns pequenos tips para que vos sexa un pouco máis sinxelo. Basicamente vos vou a forrar 3 anos de estar con uns cascos aquí tratando de mezclar as cousas e que non vos saian. Esto está sobre todo orientado a aqueles que estades empezando. Cando digo empezando é empezando de cero, non sabedes absolutamente nada de como funcionan este tipo de cousas ou sabedes que se lle dades ao botonciño vermello grava. Bueno, pois xa é algo. O sea, xa vos podo decir que máis do que sabíades cando eu con 12 anos comecei a gravar en GarageBand no meu ordenador, bueno, no ordenador dos meus pais con un micrófono destes de cascos tipo, bueno, hoxe en día son de gamer, pero daquelas non había eses cascos con micrófono que soasen ben, ese é outro tema, non? Entón, súper importante. Normalmente cando estades empezando e cando estamos empezando a facer rap e tal, manexamos que temos unha instrumental que baixamos de YouTube ou de onde sea, ou incluso temos a sorte de que hai algunha persoa que nos cede unha, ou de HH Groups, por exemplo. Eh, Normalmente eses bits, se están ben mezclados, van a estar a un nivel máis alto do que teñen que estar para que ti podas mezclar e que sone decente. Tedes que ter en conta que normalmente en rap, xeralmente, a voz é o máis importante. A voz é o máis importante. Entón non pode quedar camuflada polo beat por moi guapo que este o beat. Vale? Entón, o consello máis importante é que o beat nunca estea por encima da voz. E vos estou dicindo eu que eu pero de forma consciente e aposta trato de facer o contrario en certo modo, vale? Simplemente ese truco ou ese tip vos vai a salvar todas as producións prácticamente. Entón, ante a dúbida, basicamente lle baixades 5 ou 6 decibelios con respecto á voz e non debería de ter moito máis problemas. Se é moi alta, pois lle baixades un pouco máis. E unha cousa que é moi importante e que vexo habitualmente, sobre todo na xente que empeza, non gravedes falando así porque tal, non sei que tal, no, hai que proxectar a voz. A voz ten que ir hacia o micrófono, non ten que vir o micrófono a buscar a voz porque senón estamos facendo malas cousas, vale? Proxectada a voz, vocalizade, que tamén vos estou dicindo eu que non son o máis axeitado, pero é así, proxectada a voz porque así vai ser moito máis fácil de mezclar e que quede ben con un beat que soe forte. Un saludo, bo domingo.